Hai uns anos en Couzadoiro xurdiu unha grande idea: facer unha romaría para toda a xente da aldea. Olimpíadas rurais con xogadores profesionais. Olimpíadas rurais con xogadores profesionais. Primeiro lanzaron o paxe, recolleron as carozas. Entre as dúas parroquias foron tirar pola corda. Olimpíadas rurais con xogadores profesionais. Olimpíadas rurais con xogadores profesionais. Despois subiron o eucalipto, correron nas carretillas e o beber na queimada, o frío do corpo corrían. Olimpíadas rurais con xogadores profesionais. Olimpíadas rurais con xogadores profesionais. Agora refegan no millo en o tronzador a serrar, para que a xente da vila saiba o que é traballar. Olimpíadas rurais con xogadores.